A policía fíxose co teléfono, a axenda e a caixa forte da secretaria do expresidente. Buscan as probas definitivas, a tese da UDEF e que os pagos recibidos por Zapatero e a súa familia eran de plus ultra polos servizos prestados. O primeiro contacto que lle consta foi en abril de 2020, unha chamada entre Zapatero e o presidente da aeroliña que durou 11 minutos. A partir de aí, un ano de xestións de todo tipo para chegar a esta foto, o día da celebración, unha comida con ostras e champaña. Para conseguilo, a policía teno claro. Zapatero foi determinante, sitúano na cúspide, o líder non visible, o supervisor estratégico do proceso. Susténtanse nas conversas interceptadas no análise de media dúcia de teléfonos do amigo do expresidente e directivos de Plus Ultra. Algúns deles aparecen nesta foto. Formarían unha rede que puido pagar case 2 millóns de euros ao expresidente e a súa familia en 5 anos. Desde unha desas contas cancelaron nun solo pago unha hipoteca de 500.000 euros. A acusación popular de Hazte Oír pediulle ao xuíz que impute tamén a súa muller e as fillas.